centro de peregrinación da cristiandade despois de Xerusalén e Roma. É patrimonio da humanidade por partida dobre. Os seus habitantes conviven cun pasado fascinante que agocha segredos en cada recuncho. E as súas rúas reciben 2 millóns de visitantes cada ano. Por iso, en Desmontando Galicia, desmontamos Santiago de Compostela. Patrimonio da humanidade. Millóns de visitantes son 4 millóns de ollos pendentes de cada recuncho destas pedras. Preparade os vosos porque ides entrar en lugares nunca vistos. E coñecer, e case poder tocar como foi Compostela desde que case non era nada. Ou pensabades que a catedral sempre estivo aí? Ou sempre foi como a vedes hoxe? Non! Cando había algunha personalidade importante en outra parte de España que tiña unha enfermedade que non podían curar, traían ao Gran Hospital de Santiago. Lo que hoy vemos que es una casa, esta impresionante fachada, realmente eran 3 casas. Estado era moi preocupante polas enormes filtracións de humedad que había neste espacio. Aventuras, desventuras, paixóns, matemáticas, xeometría, rezo, credos e moita suor son as pezas do Desmontando Galicia doxe. Axúdadesnos a colocalas ben para que quede bonito.